Este baise y aquel baise, e todos, todos se van. Galicia, si no me quedas, que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soledad. E nais que no teñen fillos, e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará.